O 14 de marzo de 2020, o Goberno de España decretou o primeiro estado de alarma debido á preocupante expansión do coronavirus, que confinounos nas nosas casas durante máis de 3 meses. Esta situación atípica provocou cambios profundos na sociedade. Cámbiache a nivel laboral, a nivel relacións humanas, é un desconcerto total ter que adaptarte de repente a algo que non esperábamos. A pandemia pola COVID-19, que supuxo unha crise sanitaria e económica sen precedentes, obrigou a sociedade a adaptarse a esta nova realidade. Esta pandemia o que conllevou foi como un golpe brutal en todos nós, porque de un día para outro, porque así o vivimos de unha forma sorpresiva, pois foi un golpe á nosa percepción de control e de seguridade. A maior parte de nós non coñecéramos nunca unha situación parecida, obrigou a tomar medidas inimaginables. Así, os traballos non esenciais tiveron que adecuarse ás novas condicións e optaron polo teletraballo, que produciu diversos problemas. Nos enfrontamos á realidade de que non teñamos nas casas todos os medios técnicos para elo, ou sobre todo, por exemplo, a imposibilidade de conciliar. Por outra banda, os estudantes tamén notaron unha maior apatía e dificultade para concentrarse nos seus estudos debido a pasar tanto tempo fronte ás pantallas. Dende que nos pecharon nas nosas casas, pois a verdade é que pasou moitísimas horas diante da pantalla do ordenador, entre clases virtuais, entre que tampouco estar pechado na casa, pois non podes facer cousas fora. O momento de desconexión da universidade é moito menor e iso fai que sexa moito máis complexo pois traballar para a universidade, concentrarte, e o que antes te levaba o mellor 2 días, agora levache 5. E creo que sobre todo o que máis noto é o cansancio psicolóxico, é dicir, como traballas na casa, descansas, intentas descansar tamén na casa, é máis complicado como desconectar do teu traballo. A pandemia tamén impactou nas interaccións sociais, limitando os contactos entre amigos e familiares. A mi familia la veo muchísimo menos, a mis abuelos los veo super poco, xa non hai nada de contacto físico. Obviamente agora vexo menos aos meus amigos, vexo menos a miña familia. A falta de contacto social, o teletraballo e a incerteza por como ia evolucionar a pandemia xeraron na sociedade un estado xeralizado de ansiedade. Sí que tuve un pouco de ansiedad, la verdad. Cando ves que pasan os meses, a situación sigue igual, ti non podes desconectar pois da situación, pois sí que a ansiedade é moito maior. Pero, por que a ansiedade foi a reacción emocional máis frecuente durante o confinamento e a evolución da pandemia? Pois porque ten moito que ver coa percepción de perigo, de amenaza, de risco, tamén coa sensación de incerteza, coa percepción de falta de control, coa valoración negativa sobre a nosa capacidade para afrontar o que estamos vivindo, non? É dicir, e isto é definitorio da pandemia. Con todo, Cerqueiro resalta que a sociedade no seu conxunto fixo un esforzo mayúsculo por sair adiante. Tamén hai que decir que estamos demostrando unha capacidade, unha fortaleza para contener e seguir e tirar para adiante, que creo que temos tamén que sentirnos orgullosos, para poñer un punto positivo. Temos que quedarnos coa capacidade da sociedade, da comunidade que estreitou tantos lazos para tirar para adiante, para cultivar o sentido de comunidade, que ademais é fundamental nesta situación, ou saímos todos ou non saímos, ou ninguén sai ben parado. Durante este primeiro ano de pandemia, a COVID-19 provocou problemas en todos os ámbitos da vida. Agora que xa sabemos como actúa o virus, están a man dos poderes públicos e de nós como sociedade levar a cabo as medidas necesarias para mellorar esta situación.